Portodosón revive a época castresa do 28 ao 30 de xullo coa Feira Celta. Esta mañá foi presentada nun acto no que participou o alcalde Luís Soujo, a tenente de alcalde María Maneiro, o concelleiro de Cultura Manel Deán e o representante da empresa organizadora Pablo Llorente. A Feira Celta conquistará Portodosón os días 28, 29 e 30 de xullo. A Feira Celta, de gran arraigo neste municipio, contará con máis de 100 postos de artesanía e máis dunha vintena de talleres, ademais de numerosas actividades, espectáculos durante estes días. Con máis de 100 paradas de puestos de artesanos e de comerciantes, tamén vai haber unha instalación de máis de 20 talleres ou oficios, unha zona infantil, unha decoración e ambientación con numerosos grupos de animación traídos de fora, con espectáculos de gran formato que despois iremos detallando, de maneira vai detallar estas actuacións, o que nos vai levar a 3 días de aquí. A inauguración será o venres 28 ás 5 da tarde, que nos vai a levar a 3 días cheos de espectáculos e cheos de xente que nos vai a acompañar en estas 3 xornadas. Esperemos que a Feira Celta sea un éxito como vai sendo desde que levamos a organización aquí. A Feira Celta Sonense está plenamente consolidada neste concello e vai medrando ano a ano. Creo que a Feira Celta de Portodosón é un referente, é unha das fechas referentes do noso concello de Portodosón, da que todos os que somos daqui disfrutamos moitísimo. Esperamos que así siga sendo, seguro que este ano volve a ser un gran éxito. Esperamos que todos sigamos disfrutando desta feira, igual que todos aqueles que nos acompañan en estas datas, pois poidan disfrutar dunhas datas referentes aquí no concello de Portodosón e que esta Feira Celta siga crecendo como leva facendo estes últimos anos. Contamos xa con 120 postos que están apuntados para esta Feira Celta de Portodosón, o que quere dicir que está asentada e que cada ano está crecendo un pouquiño máis, o cual é moi ventaxoso porque cada ano sí que se nota que vai habendo máis afluencia e vai se aumentando tamén a calidade dos espectáculos. Por lo tanto, que esperamos estar á altura dos anos que nos antecederon e moitas gracias a todos os que veñan a acompañarnos estes días. Así mesmo, dende o Concello decidiron este ano cambiar de empresa organizadora coa finalidade de darlle máis esplendor ao evento e maior ambientación celta nas rúas. Pola súa parte, o alcalde Luís Soujo indicou que esta celebración é o froito dun gran traballo e convidou a xente a que participe e desfrute. Que acollemos no ano 11, pois quixemos darlle un empuje que as rúas de Portodosón pois foran eso que é o Celta mesmo, non? E que a xente tamén participe. Por que elegimos este ano a Ribendel? Pois elegímolo porque moitísima da xente que ven aquí á Feira Celta de Portodosón ven polas actividades que facemos, pola animación das rúas, porque en calquer momento que podas vir, ben sea pola mañán, ben sea pola tarde, ben sea pola noite, pois a xente sempre se encontra con espectáculos. Nos estuvemos falando con moitos empresarios que fan feiras celtas, pero a verdad que a programación que nos dou Pablo de Ribendel, pois a verdad que nos gustou moitísimo, porque ademais é unha programación super completa, e aparte que nos comprometeuse que queríamos, o que queríamos nós, que a feira seguira crecendo de forma ordenada, sin que se desmadre e sin perder a esencia do que é a Feira Celta, non? Dende a empresa Ribendel, que se encargará da organización, agradeceron a confianza que o Concello depositou en eles e destacaron as variadas e interesantes actividades e espectáculos que se van desenrolar. Bueno, pues como novedades que también estaría pues, el campamento celta del grupo de recreación hípica celta, que bueno, aquí en Galicia realiza pues, justas en varios lugares de la provincia. Va a estar en Oia esta semana y bueno, pues ha estado en el territorio nacional con sus justas y en esta ocasión pues vendría con el campamento y realizando pues combates también de guerreros, tiro con arco, con lanzas, etcétera. También, bueno, pues Nomaduk Chechare, también es un espectáculo, no es gran formato, pero es mediano formato, también con la estructura de telas acrobáticas y con pues, desfiles también al estilo celta, estilo bárbaro. Los grandes formatos que tendríamos el viernes con la compañía Lehop, con un espectáculo de mitología celta,
Entonces, bueno, pues son personajes recreados también en la historia popular de aquí de Galicia. Y el sábado que tendríamos a Troula Teatro, también un referente en cuanto a espectáculos de grandes dimensiones y con una gran espectacularidad. A apertura do mercado será o venres día 28 ás 5 da tarde. Ás 6 comezarase cunha exaltación de comida no campamento celta e a partir de entón as actividades serán múltiples e variadas. O alcalde convida a veciños e veciñas a participar dos festexos e vestirse para a ocasión para dar á vila un ambiente castreso propio doutra época.